O arte dos cestos está a arrasar no centro de día agora de Monforte. Encántanos a cestería. Estes usuarios do centro con discapacidades físicas de toda índole aprenden a facer cestos neste curso con Lola, artesá do Centro de Artesanía e Deseño de Lugo. Cambiando o fío, conseguimos que isto quede a estructura máis rígida, vale? E seguimos igual, traballando un por riba, un por baixo. Tece aquí e tece alá como traballo de formiga, indica este invidente. Lento, lento, lento. Van levantando a peza, comprobando con satisfacción o avance do traballo. Sí, gústame, vas pasar o rato. Toniño foi o primeiro en rematar a primeira parte e miren con que alegría amosa a súa creación. Trabajamos lo que son habilidades manuales, la psicomotricidad fina, luego también hay beneficios a nivel cognitivo, que trabajamos la atención, la concentración, que ellos aprendan a hacer secuencias, que memoricen la técnica que hay que aplicar, y luego ya unas habilidades en más tipo social, de interacción con los compañeros, el respeto de turnos y demás. A maioría nunca antes fixeran nada parecido, é o caso de Paquita. Imaginaches algunha vez que podías facer algo así? No. Pero son tan bons alumnos que na súa cuarta clase xa dominan fases do proceso como esta, mollar o material para... Porque ao tirar para fora teñen que estar son rompe, se non as mollas é fácil de que rompa. E é que moitos están a demostrar que teñen man para este oficio. Sempre con materiais máis finos, pero que podería chegar a facer cestería, sí, profesionalmente ou dedicarse a iso de unha forma como un hobby, non? Mentres, e sen parar de tecer, reciben a visita da deputada de Deseño e Artesanía, que sorprendida supervisa as pezas. Pero xa sabéis facer cestos, non? Sí, con mimbre de outra maneira, pero máis ou menos a cousa é a mesma. Este é un curso experimental. Temos feito probas con xente con discapacidade psíquica, pero en ningún momento fixéramos con discapacidades físicos. Entón, un desos cursos dos moitos que damos a asociacións, desta vez, trouxémolo aquí a este grupo, despois de falar coas corresponsables. O éxito do curso contase en cifras. Previsto para 10 prazas hai nestes momentos 20, o dobre de participantes. Fixemos a solicitude e xa non lo concederon, entón, bueno, pois estamos vendo que nestes momentos é un éxito porque sí que cubre un pouco as necesidades que nos tiñamos de ter algunha actividade máis específica, máis manual e tamén que ten bastante boa acollida por parte das persoas que están participando na actividade. Ata finais de novembro estes cesteiros continuarán demostrando neste centro tutelado por Kogami que a artesanía non ten límites.